Ante a necesidade de loitar contra o cambio climático e diminuir a dependencia arraigada dos combustibles fósiles de carácter finito, coincidindo coas recomendacións da Axencia Internacional de Enerxía, que recomenda a procura de recursos alternativos e mayoritariamente limpos, senón a curto si a medio prazo, un grupo de profesores de automoción de distintos centros de ensino galegos, IES Castro de Uz das Pontes, IES Lois Peña Novo de Vilalba, IES Fene e IES María Sarmiento de Viveiro, xuntáronse na procura do deseño e da construcción dun motor que funcionase con hidrógeno. O primeiro paso a dar foi o estudo técnico das posibles vías, a planificación dos traballos e a viabilidade de todo isto. Logo, repartíronse as tarefas por subgrupos, como o encargado do deseño e fabricación do novo sistema de admisión e inxección para as novas válvulas insufladoras de hidróxeno e os componentes necesarios para o seu funcionamento. Este proceso implica unhas pequenas modificacións no interior do motor para unha correcta posta a punto. Outros subgrupos correspóndense coa fabricación e programación da unidade de xestión electrónica, almacenaxe e distribución do hidróxeno, ou algo tan importante como a elaboración de protocolos de seguridade e manipulación do devandito gas. Para realizar a adaptación, fixo falta un profundo estudo dos materiais, xa que as particularidades físicas e químicas deste gas de tan baixo peso atómico fan que calquera material non sirva para o seu almacenamento ou transporte. Para eludir problemas, instalouse un sistema de seguridade apoiándose en sensores e válvulas que evitan fugas ou, no caso de que estas se producisen, minimizando os riscos, o que fixo posible traballar con garantías. Un dos pasos máis complicados foi o do desenvolvemento e programación da unidade de xestión electrónica que administra os sistemas de inxección de hidróxeno e de gasolina, construída íntegramente polo grupo para aforrar custos. Este sistema leva unha complexa programación conseguida a base de ensaio e erro, acadando así os parámetros necesarios para unha eficaz combustión, tanto en modo hidróxeno como en modo gasolina. Neste punto, é importante a posta en funcionamento dunha tableta instalada no interior do vehículo a modo de ordenador da bordo, pero desde a que tamén se realizan funcións de adquisicións de datos, configuración e programación, o que axuda a unha precisa posta a punto. Outro reto ao que se tiveron que enfrontar foi o almacenaxe do hidróxeno, xa que dito gas, en relación ao seu volume, ten unha densidade enerxética baixa en comparación a outros combustibles. Despois de estudar diferentes opcións, decidiuse construir un sistema de abastecemento e almacenaxe de hidróxeno utilizando contedores homologados para tal fin, nos que almacenan uns 800 gramos de hidróxeno a 200 bares de presión, suficiente para o estudo. Finalmente, despois de conseguir que a motorización funcionase, foi necesario facer un estudo dos caudais consumidos e dos niveis de contaminación vertidos durante o funcionamento do motor. Os resultados destes estudos foron un éxito. Conseguiron desenvolver un motor bivalente capaz de funcionar tanto con combustibles convencionais como con hidróxeno, emitindo uns niveis de contaminación tan baixos que prácticamente son depreciables. Antes da clausura do proxecto, o grupo fixo unhas probas de campo para sacar conclusións verificadas en situacións reais de tráfico. Para iso, decidiron trasladar o vehículo a un circuito pechado, onde conseguiron facer que a adaptación da motorización funcionase á perfección, percorrendo uns 80 km con emisión cero de gases contaminantes para o medio ambiente.